Moi boas, mister, como estamos? Xa despois de varias semanas de falar sobre todo que levamos tres encontros pois bastante positivos con vitoria, empate e vitoria. Hoxe quero sobre todo destacar a última vitoria que foi moi importante para o grupo porque aínda que está sendo unha temporada histórica, está sendo unha posición moi importante, estánse batindo moitos récords, sí que é certo que contra os equipos de arriba non se estaban obtendo resultados que en moitos partidos sí que é certo por tramos, pois ao mellor se merecían. Quero que me fales da importancia, sobre todo mental, que tuvo esa vitoria. Boas tardes. Sí, unha vitoria moi importante. Xa falamos antes do partido, que para nós era como un punto de inflexión, era un partido máis que os 3 puntos era moralmente ver que podíamos gañar a un equipo de arriba, porque, bueno, ao fin e ao cabo non lle ganamos a ningún, pero é certo que non estaba sendo xusto. Non fixemos malos partidos, ningún equipo dos de arriba nos gañou cómodo. O único que se pode falar un pouco Ourense aquí, e aínda así foi un partido que foi moi igualado. En Villalba de feito merecemos gañar e non gañamos. Bueno, era un rival moi bo, que aparte viña cunha racha espectacular, viña de 17 partidos solo perder un. Bueno, a verdade é que xogamos moi ben e estivemos un nivel altísimo. Como ves o equipo despois deste encontro de cara ao vindeiro que vai a ser este domingo contra o Polvorín? O vexo ben, confiado, con gañas. É certo que é un rival moi difícil, sobre todo na súa casa. Fora de casa non está facendo unha boa tempada, pero na súa casa é un dos mellores equipos como local. Bueno, para nós é un partido importantísimo, porque un partido que se gañamos nos fai mirar para arriba, nos fai mirar para o Villalbé, nos fai mirar para Ourense, para Sarriana, non tanto para Londres e para Ourense, para Arousa. Bueno, para nós é importantísimo seguir sumando e aproveitar esta dinámica. Hai que falar un pouco así do longo da tempada, que sí que é certo que destacamos que está sendo unha temporada histórica, pero dentro do que cabe tampouco foi unha temporada fácil, aínda que sen os resultados parece outra cousa. Un equipo con unha plantilla moi corta, onde houve moitos partidos que se tiraron hasta incluso de 5 juvenis, e que o equipo respondeu, os juveniles responderon. Quero destacar sobre todo esa importancia que ainda, salvando resultados que foron positivos, a temporada entre lesións e outros conflitos non foi nada doada. Non, aínda que desde fora parece que é todo super bonito, que o é, pero é certo que a tempada non foi nada doada. Pero bueno, sempre queremos ser positivos, desde nós como entrenadores queremos ser moi positivos, non pasa nada, se temos 4 ou 5 baixas nós imos ir a gañar, imos ir a xogar igual, e os xogadores responderon. Esa é a realidade, os juvenis responderon, os xogadores de primeiro ano como pode ser Hugo responderon, están a un nivel espectacular, e nós confiamos neles. É certo que tivemos moitas baixas, sobre todo ao fin e ao cabo a baixa de Ángel, nós na estrutura que tiñamos do equipo, sobre todo antes do fichaje de Sergio Prieto, é que lateral dereito só tiñamos un, e rompeu o cruzado. Para nós, aparte, é un xogador importantísimo, é un xogador dos mellores da liga, se non é o mellor lateral dereito. Bueno, tivemos a baixa de Caraván, que tamén é outro dos baluartes. Bueno, tivemos moitas baixas, pero os soupemos solventar ben. Non poñer excusas, seguir, ir aos partidos e intentar facer o mesmo que facemos, e a verdade responderon a xente, nós confiamos neles, e aí están os números. Faltan 8 xornadas e levamos 48 puntos, que, bueno, o ano pasado se fixeron 45. Podemos perder todos os partidos aquí a acabar o ano, que superaríamos a puntuación do ano pasado, cando o ano pasado ao final na segunda volta se fixo moi bo ano. Bueno, xente que en terceira división o Estradense non ten puntuaciones tan altas como a deste ano. É certo que ahora se nos caemos dun playoff a tempada queda como un pouco agridulce, sí. É certo que ahora se nos caemos e quedamos estos, pois vais a ver como se fora agridulce, pero bueno, hai que ver os datos fríamente, os datos é que a tempada é moi boa. Falando xa de expectativas, polo que acabas de dicir, o playoff é o obxectivo máximo po equipo a día de hoxe. Sí, está claro, nós somos ambiciosos. Nós somos moi ambiciosos. E se podemos quedar segundos, non queremos quedar sextos, nin quintos, nin cuartos, nin terceiros. Que pasa? Aí de vez en cando, sobre todo nas épocas un pouco que as dinámicas son peores, hai que pararse a pensar, e falamos ca plantilla moitas veces, que o que estamos a facer
bueno, nesta casa, neste clube, é histórico. É certo que a tempada moita xente de fora pensa que a soñada é a soñada, porque realmente, pero que tivemos moitos problemas, sobre todo co tema da lesión, sí, porque son lesiones de longa duración, que é difícil subsanar, porque, bueno, un xogador cando está 4 ou 5 meses de baixa, volver a xogar e volver a seu nivel levalle moito tempo. Non é, está de volta e aos 15 días se xoga, non, costalle. E, bueno, non sei eso, pois, nin nas rodas de prensa, nin ningún lado, nin... Bueno, é que hai que seguir, é o lema deste plantilla, deste clube, hai que seguir co que haxa, e non poñer non é excusas, é dicir, pois, confiar, que hai que confiar na xente. E nós, bueno, este ano, pois, confiaron e eles demostraronnos que podíamos confiar neles. Siguiente encontro, un encontro bastante complicado, como todos os de terceira, a verdad que non é ningún doado. O Polvorín visitase Lugo, un equipo filial, que xa sabemos como son os equipos filiales, teñen dinámicas profesionales, xa falando en claro. Como ves o equipo, como ves o Polvorín, que situación te esperas? É un rival, a min encantoume aquí na casa, gustoume moito. Sempre o dixen cando íbamos que a Londras e eles eran un perigo, porque parecía que estaban distanciados. A Londras agora ten unha racha moi boa, pero que eu veía que tanto a Londras como eles podían ter esta racha, eles non a tiveron, non tiveron unha racha. É certo que para collernos, cando xa tiñamos 11, 10 puntos de ventaxa, todos os de arriba, é complicado, necesitas ter 5 ou 6 victorias seguidas, pero eu os veía capacitados os dous equipos para facer isto. Eles na casa son un rival, non sei se son o terceiro ou cuarto mellor equipo este ano, son un rival difícil. É certo que fora da casa están baixando moito, pero, bueno, vai ser unha saída super difícil e para nós é un partido importantísimo, porque se gañamos ali temos moito feito. Xa para rematar, destacando da última xornada de sábado, un mensaxe a afición que novamente, como sempre, volveron a responder. Pois nada, espero que lles gustara o partido, traballamos todos os días para que disfruten como a xente disfrutou, que sei que disfrutou moitísimo este sábado co equipo, pois os xogadores se matan toda a semana, intentan que facer o que fixeron o sábado. Vale, é certo que hubo momentos que o Vilalbés casi se mete no partido, con 2-1, sobre todo con 2-0 a salida do descanso non foi boa, ten o Purrúa o 3-0, pero a partir de aí temos 10-15 minutos que eles son superiores a nós, pero que tampouco vas a someter a un Racing Vilalbés 90 minutos. Supimos sufrir, sobre todo unha vez que meten o 2-1 xa non teñen máis ocasións de gol, que eso foi importante, tiveron 3 ou 4 antes do 2-1, pero unha vez que meten o 2-1 non teñen nada, metemos a xente de refresco, notase que temos xa todos os xogadores de volta, porque o banquillo volvemos a aportar moitísimo, unha vez que fixemos os cambios o partido cambiou. Bueno, estamos moi contentos e espero que eles estén contentos por nós. Xa, última pregunta de todas, xa para rematar. Estamos destacando sempre os xogadores de adiante, medio do campo, defensa, pero tamén quero destacar os porteiros que están rendindo este ano a un nivel moi alto. Se non fora por eles, teñen moita culpa dos resultados que se están dando con paradas moi importantes como Irra na anterior xornada ou nas anteriores Coque. Eu non sei que palabras diste hacia os porteiros, pero eu creo que, al igual que o xogador de diante, medio defensa, os porteiros este ano están facendo un temporadón. Pois que estamos contentísimos cos dous. Eu xa o dixen ao principio do ano, é raro o derrotar a portería, eu quero que roten, porque eu quero que estén os dous en dinámica, non quero un porteiro que leve un mes ou 2 meses sin xogar. Sei que a veces é complicado, porque o porteiro igual o está facendo ben, como pasou con Coque, co Silva, que nos salva os puntos, e o temos que cambiar e entra Irra, pero así están os dous en dinámica, tampouco teño unha rotación dita de tal, están os dous traballando porque non saben quen vai xogar o domingo, pero para min son os dous moi bo porteiros os dous, temos unha boa portería, están os dous en forma. Eu creo que en parte por eso, porque saben que calquera dos dous pode xogar, teñen a miña confianza, a confianza do corpo técnico. Eso eu creo que para un porteiro é importantísimo, a confianza. Os dous están facendo unha tempada excelente. Moitas gracias. A ti.